Saúdos, isto é Soltando Estacha, edición monográfica do programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia, dedicada en exclusiva á sétima edición da bandeira Cidade de Narón. As augas da ría de Ferrol acolleron o sábado 9 de agosto a única cita da fin de semana en todas as categorías. A Liga Femenina descansou, a vexa está rematada e na enseada da Gándara compareceron as 11 traiñeiras da Liga A. Así comezaba a oitava xornada da temporada. Soltaban estacha a filial de Cabo da Cruz, Cesante, Roda, Vigo e Mugardos. Os da Bestarruza chegaban a Narón empatados a puntos con Mecos na loita pola oitava praza xeral e destacáronse dende o primeiro dos 4 longos. Estaba o campo de regatas infernal, pero no bo sentido da expresión, polo vento, pola marea e polo calado, o que era terrorífico para os remeiros. Resultado espectacular para os espectadores. As dúas primeiras quendas foron lanzadas e mentres viraban os da primeira, poñíase en marcha os da segunda. Centros iniciais para Mecos, anfitrión a Narón, Urmi Castropol. Os asturianos eran a gran novidade logo de ser desbancados da quenda de honra por Bueu Ximei. Cruzábanse a 7 embarcacións de liza. Cabo en pleno man a man con Cesante, Roda, Vigo. E Castropol mandando con autoridade na súa serie ante Narón, que na súa casa fixe un terceiro longo brutal, deixando atrás a Mecos e a Urme. Os anfitrións cunha aliñación composta íntegramente por canteiráns desatáronse no terceiro parcial e ian igualar o seu mellor resultado histórico na Liga Galega de Traiñeiras. Farían sextos. Urme arrancaba o último longo 3 segundos por diante de Mecos. Ampla vantaxe de Mugardos a fronte da primeira serie. Entraba na liña de meta a Bestarruza. E na champa final, Cabo da Cruz non permitiu que lle remontara Cesantes, Roda, Vigo. Os de Boiro teñen agora 2 puntos de marxe sobre os redondeláns na xeral. Último longo con vento favorable. Remataba Castropol, no que prácticamente foi unha contrarreloxo pros asturianos, para a ría de Leo. A revelación Narón culminaba a que o seu adestrador considera que foi a mellor regata da súa historia, como logo escoitaremos. Dedicia aos locais e emocionante desenlace con Mecos remontando 3 segundos a Urme, resultado moi importante para os do Grove, que conseguiron meter a outra traiñeira entre eles e a súa rival directa na xeral, Mugardos. Activaba a quenda de honra coa novidade de Bueu Ximei xunto a Tirán Pereira, San Bertolomeu Bersí e Chapela Uofco. A líder Chapela viña de perder a súa condición de invicta a anterior xornada ante Tirán. E cal foi a reacción da área longa? Pois aí a teñen, un primeiro longo demoledor. Golpe sobre a mesa do equipo que defendía a camisola amarela, meteulle 7 segundos a Meira e 11 a Tirán no parcial inicial. Prácticamente a loita pola vitoria quedou vista para sentenza. Na primeira Ceaboga. E a atención ia centrarse no pulso entre os dous equipos de Moaña e nos tempos de Bueu Ximei en comparación cos que marcara Castropol. Exhibición de Chapela Uofco para deixar casi sentenciada a Liga cando ainda restan 3 xornadas para a conclusión. Vitoria dos veretes en Narón, o seu 7º triunfo da temporada. Só se lles escapou o da anterior xornada en Cesantes. Segundo posto para Tirán Pereira, que adiantara San Bertolomeu Bersí no terceiro longo. E na meta sacoulle 10 segundos os seus veciños. A valentía de Meira, inicio da regata, non obtivo o resultado desexado. E por último concluía Bueu Ximei. A Maruxía mellorou en case 10 segundos o tempo de Castropol e consolídase na quenda de honra. Bandeira Cidade de Narón para Chapela Uofco. Nunca se proclamou campeón da Liga A o equipo verete e agora teno na man. Cando restan 3 xornadas por disputarse, a embarcación cadestra Juan Zunzunegui conta cun colchón de 9 puntos respecto a Tirán Pereira. Despois de desfrutar con todo o acontecido na auga, escoitamos as valoracións dos protagonistas.
Bueno, creo que saímos con bastante centrados e a facer a nosa regata, cousa que faltounos a semana pasada. Fixemos unha boa salida e mantivemos no primeiro largo e logo foi aguantar e apretar no último longo e iso, moi constantes, moi concienciados no que tínhamos que facer. Creo que a semana pasada Tirán fixo boa regata, pero nos igual podemos fallar un pouco e había esas ganas no barco de dar un golpe na mesa e demostrar que estamos aquí. Creo que o que temos que facer, o que levamos feito durante todo o ano, que traballar e os resultados virán. Unha regata casi perfecta. No primeiro largo sabíamos que por como teño configurado o barco, os remos e a tripulación que iba, non íbamos ser capaces de virar cos de diante, pero nos tínhamos que ter paciencia, aguantar a nosa remada e esperar que os barcos foran caendo. Así foi, menos con Castropol, que sabemos que está un puntiño por diante, tanto Castropol esta xornada como o Bueu hasta ahora que estaba con nos na tanda, sabemos que están un puntiño por diante. Pois mira, o sexto posto é o resultado histórico mellor de Narón na Liga A, pero dos tres que levamos este ano, este é o mellor con diferencia. Na casa, cos nosos, un barco de 14 canteiráns que é super complicado, calquer equipo pode cho dicir, e o sexto posto é a regata máis satisfactoria para min desde que son entrenador de Narón. Unha tempada redonda. Gracias a Dios, o ano pasado tivemos moitísima mala sorte, moitos lesionados, foi increíble. Todo o que podía pasar pasounos. Este ano as lesións respétanos, que era o único que pedía, e o equipo entrenou moi ben durante o inverno. Teño 20 persoas que se está vendo que dá igual que hoxe montar a canteirás que non, o equipo responde, está entrenado, e moi contento con todos. Bueno, pois fixemos un primer largo moi completo, a verdad. Pois a medida que sí que foi pasando a regata, fomos descolgando un pouco, tanto con Castropol como con Narón. Bueno, vímonos aí con Urme, bueno, estuvemos facéndonos a goma mutuamente, íbase un, íbase outro, bueno, ao final 2 metros da regata, pois, descantouse por nós. Un pouquiño de suerte aí, como quen di, disfrutada. Que vímonos cun barco ao lado e sempre tendo un barco ao lado, pois apretámonos máis un ao outro. Fixemos unha boa salida da virada e botámoslle por garra. Bueno, pois un día vaise por eles, outro día vaise por nós e ao final, bueno, pois temos que seguir apretando hasta a última regata e a ver por quen se decide a Liga. Mugardos, Castropol e Chapela marcaron os mellores tempos en cada quenda. Clasificación da bandeira Cidade de Narón, coa victoria por case 17 segundos de vantaxe da Area Longa sobre Amardocón, Naseral, Chapela Wolf como máis líder e racháronse todos os empates. Moitas grazas pola súa atención, a vindeira semana máis Soltando Estacha.